Moi boas, Juanín, como estamos? Antes de nada, moitas felicidades pola renovación, donde despois dun gran ano que fixo o equipo, decidiches renovar, decides continuar, eres un dos xogadores con máis encontros do equipo, un dos capitáns. Por que decides renovar? Bueno, sobre todo decido renovar pola xente da Estrada, polo que se formou este ano, que foi unha afición tremenda, e sobre todo pola miña familia, que ao final pois estar a 10 minutos da casa, estar na túa casa xogando fútbol e que teu fillo te vexe xogar no campo do seu pueblo, pois é bastante diferente que irte a unha hora da casa, perder momentos coa familia e todo eso, e, bueno, penso que é unha aposta personal pola miña familia e tamén polo club, que quero devolver o que non fixen neste ano. É o que vamos a falar, xa falando un poquinho da tempada pasada, non foi a temporada soñada, faltaches a moitos encontros por temas de lesións. Que esperas de ti para esta seguinte tempada? Pois a verdade é que espero devolver un pouco o traballo que levo feito nos anos anteriores no club, volver ao meu estado óptimo de forma, dar un bo nivel no campo e sobre todo devolver a afición pois o cariño con goles individualmente e intentando volver a meter os estradenses na posición que estivo neste ano ou intentar algo maior. A nivel colectivo, quero que me fales un pouquiño de como viches ti a temporada pasada e as túas expectativas. Pois a temporada pasada foi unha temporada espectacular a todos os niveles, o club estuvo a un gran nivel, o equipo tamén, penso que se o equipo non estuvera ao gran nivel que estivo, o resto de factores non acompañarían e espero que as expectativas da temporada que ven pois sexan máis ou menos as mesmas que na temporada anterior. Espero que o Estrense pois volva a intentar loitar por un playoff e formar un equipo bo e estar arriba como sempre. Xa para rematar, quero que me fales un pouquiño de como viviches ti a afición o ano pasado e que esperas deles. Bueno, eu a verdade é que espero outro ano semellante ao ano pasado. Evidentemente queda demostrado que se os resultados non van tan encamiñados, pois lóxicamente non teremos tanta afición como tivemos nestes últimos partidos nin ao largo deste último ano, pero creo que se formou un ambiente moi grande e penso que se vai ver reflejado na seguinte temporada. Moitas gracias.